Sinto moito, sí, o señor Daniel Varela nesta legislatura está un pouco agrimado polo clima do Parlamento. É que eu intento dulcificar a todas as intervencións, pero que a realidade é tan dura que non se pode dulcificar. Eu, cando son coñecedor de que a Xunta de Galicia é cómplice dos roubos millonarios de Fenosa, cando quero expresar, non podo dulcificar eso, porque a realidade é así de dura. E teño que decir, a Xunta de Galicia, en máis dunha cuestión, está tapando os negocios suxos de Fenosa. En Sogama pagámoslo todo. En Sogama está facendo negocio Fenosa. No plan plurianual de inversións, onde os técnicos de industria recomendan dar coñecemento á Fiscalía das irregularidades de Fenosa, de máis de centos de millóns de euros, que salen dos nosos petos, e a Xunta non fai nada, pois eu non sei como decilo, para que resulte pouco hiriente para os seus ouvidos, señor Daniel Varela. Non sei, eu digo o máis educadamente posible, pero que a realidade é moi dura, non? Despois, evidentemente, claro, non comprendo as sutilezas da legislación. Entón, como son un burriño, penso que na lei pon que hai que cobrar auga dos pozos. Pois mire, o artigo 45 se inolera, as disposicións que vostedes me citan tamén. E vostedes puxeron por primeira vez prezo a auga. Prezo a auga. Calquera persona que recolla a auga de choiva nunha balsa e a utilice ten que pagar por esa auga según a lei de augas, a non ser que vostedes se declaren insumisos á propia lei que vostedes aprobaron e non a queira cumplir. Pero o texto da lei di que calquera persona que aproveite a auga de choiva ten que pagar por ela. Por tanto, recuperación de costes de que? Que costes provoca para a Xunta de Galicia que unha comunidade de veciños pague a inversión, pague os gastos de mantenimiento de unha infraestructura de abastecimento de auga desde fai 30 anos, e agora vostedes lle poñan un canon que teñen que pagar todos os anos? Que recuperación de costes? Recuperan os costes para que os cobre despois a Coagés, por outro lado. Esa é a súa recuperación de costes. Despois, en tanto a actitude, home, como plan está moi ben. Creo que nos temos que xudar a credibilidade de quen vai executar ese plan para saber se vai a chegar a un porto ou non. Por iso dicimos que xa nos conocemos, señor Hernández. Claro, este país non ten problema de plans, de leixes, nin deste tipo de documentos. O que ten problema é que se cumplan alguna vez. Tampouco ten problema excesivamente de leixes de solo, pero hai que cumplirlas. Hai que cumplirlas alguna vez. E vostede non as cumple. Non sei se será trasvase, técnicamente falando. Non sei se será trasvase, ora ben, se vai a pasar auga non apta para consumo humano do lago de Meirama hacia Cecebre por un coste de 10 millóns de euros que vamos a pagar todos e todas, cando esa obra, si se ten que facer, terá que facer a empresa, que xa estaba obrigada a facelo nunha autorización que vostedes mesmos lle digo. Estaba obrigada a empresa, pero en cambio pagámonos a nos, tamén, a Fenosa. Sigue o idilio con Fenosa. Por tanto, se vostedes fan plans que despois non cumplen, non nos pidan que creamos ou que vayamos con moita convicción a negociar. Ainda así, estamos dispostos a falar. E resulta que o problema agora é que as eurodiputadas, como non son galegas, pois veñen aquí a perxudicar a Galicia. Claro, en cambio, os responsables de que as rías do Burgo e a de Ferrol estén como están, son os que defenden o país. Para vostedes é mellor tapar as vergonzas que non se seipa e non solucionar o problema, porque claro, se nos perjudica. Claro, que vostedes chegan tarde, van a chegar tarde para o cumplimento da directiva marco da auga, van a chegar tarde, por algo será. Non se cumplen os parámetros de salubridade das augas, nin de calidade destas augas. Esta é a realidade, vostedes chegan tarde, por moito que queiran apurar e que venen aquí a decir que nos dedican os proxectos de depuradoras. Mire, proxectos de depuradoras hai, pero tamén hai unhas cuantas que non funcionan ben, incluso as máis recentes, porque se siguen facendo malas cousas. E nos decimos que non é un problema técnico, é un problema de corrupción do sistema. Interesa facer malas cousas, interesa as solucións máis caras, interesa as solucións menos eficientes, porque canto menos eficiente, máis gañan as empresas. Moitas gracias.